Ola, chámome Cadriolo e estou aquí en representación da Asociación Tirnanog. A Asociación Tirnanog é unha asociación de recreación histórica que representa un poboado castrexo na época do inicio da romanización da costa de Lugo, os chamados Namarini. E hoxe vou facer unha presentación e unha pequena disertación acerca do proceso de elaboración de cervexa, os seus ingredientes, os pasos na súa elaboración, a orixe do consumo de cervexa, o contexto histórico da elaboración de cervexa na Idade de Ferro e a desaparición do consumo de cervexa para ser pasado ao consumo de viño e as diferencias históricas ca cervexa que conocemos actualmente. Os conceptos de cervexa que se traballaban entonces son un pouco diferentes aos de agora. A cervexa, para empezar, non era como se considera agora, un produto alcohólico de unha gradación máis elevada con uns fins máis ben recreativos. A cervexa entonces consumíase como se fora auga. Por qué? Porque tiña varias ventaxas. Primeiro, consumíamos auga fervida, cousa que xa nos eliminaba posibles riscos bacterianos. A maiores, as cervexas levaban certas ervas e produtos como o mel que tamén tiñan actividade antibacteriana, co cal nos aumentábamos a seguridade de consumo de auga. E terceiro, era unha bebida nutritiva, xa que estábamos cocendo grao dentro da auga e estábamos aproveitando as vitaminas e os minerales máis os hidratos de carbono propios da cerveza. Outra característica que diferencia que a actual cervexa é que tiña unha gradación moito menor, polo feito de elaborala con unha fermentación aberta en vez de como facemos agora mesmo, cunha fermentación pechada. Entonces tedes que entender que a cervexa era un produto que consumían todos os habitantes de un poboado. Cando falamos dos poboados estamos falando dos castrexos, de todos os povos da Península Ibérica, máis os poboados de todo o centro de Europa. Agás, os gregos. Os gregos eran consumidores de viño e tiñan en mala consideración os consumidores de cervexa que consideraban uns bárbaros. Esa consideración de que os consumidores de cervexa eran uns bárbaros tamén a adoptaron os romanos, que estableceron unha diferenciación entre bárbaros e civilizados. Os bárbaros eran os consumidores de cervexa e manteiga como fonte de graxa, mentras que os povos civilizados eran consumidores de viño e aceite. Outras diferencias eran a forma de consumir as bebidas alcohólicas. Mentre que os povos bárbaros consumían as bebidas alcohólicas sen diluir, ou como moito engadindo mel como unha fonte de azucre a maiores, unha vez elaborada a bebida alcohólica, os povos civilizados, como os romanos ou os gregos, facían dúas cousas. Primeiro, dice que cocían o viño antes de consumilo, e despois diluíano en auga e incluso lle engadían mel. Entonces, o feito de consumir unha bebida que non era viño e encima non consumila diluída, consideraban o propio de bárbaros e de povos atrasados. Incluso hai algún historiador que menciona que os povos do norte da península eran uns animais que se lavaban os dentes cos seus propios ouriños. O consumo da cervexa témolo explicado na zona do noroeste peninsular e no resto da Península Ibérica por historiadores romanos e gregos da época da conquista por parte de Escipión. Unha das cousas onde se menciona o consumo de cervexa é na conquista de Numancia, a cidade-estado que foi a resistencia dos povos celtíberos e íberos fronte aos romanos. Nesa batalla, o exército romano estableceu un cerco para establecer sitio frente á cidade fortificada de Numancia. Unha das referencias fala de que os numantinos xusto antes de darse por derrotados consumiron cervexa e carne moi pouco feita antes de salir á batalla. Eso pénsase que pode ser porque eles creían que consumir cervexa e carne pouco feita era un rito mortuorio e xa daban por sentado de que eles xa estaban mortos, colo cual non tiñan medo á morte. Tamén se menciona que na zona norte de Lusitania, o norte de Portugal actualmente, xefes de reis castrexos, digámoslo así, consumían cervexa en copas ou cálices de plata e de ouro. Eso, dende o punto de vista romano, era moi chamativo porque estaban usando un recipiente que eles consideraban vaso de mezclado, porque eles facían o que comentamos antes, a mestura de viño con auga, consumían cervexa sen diluir en recipientes moi caros e xuntábase un produto que eles consideraban de baixa calidad, a cervexa, con un recipiente moi caro. O consumo de cervexa apareceu en dous sitios diferentes. Un foi Exipto, que é máis conocido como a cervexa que conocemos actualmente, e despois o que ven sendo a Europa, que se pensa que xa no 3000 a.C. xa hai indicios de consumo de cervexa, é dicir, algo producido a partir de cereais, fermentado e que se consumía.
cando os gregos, que aínda que non consumían cervexa, falaban dos consumidores de cervexa, todos os seus veciños, diferenciaban dous tipos de cervexa. Un era unha cervexa elaborada a partires de grao malteado que se fermentaba, e o outro tipo de cervexa era unha cervexa que se facía a partir dun pan que se facía co grao malteado e despois usábase ese propio pan para elaborar a cervexa. Bueno, pois agora vamos vos ensinar como se facía a cervexa castrexa. Os ingredientes que usábamos eran grao que se malteaba. Que quere dicir maltear? Maltear é mollar o grao, deixar que xermine, ou seja, que empecen a salir as ramiñas. Eso fai que hai uns cambios enzimáticos no grao e o almidón, que non pode ser fermentado, convírtese en maltosa, que o lévedo, que vai a convertilo en alcohol, sí que pode traballar con el. Unha vez que saliron esos ramiñas, o que se facía era secalo e moelo, trituralo máis ou menos, non facía falla facer fariña. Unha vez que tiveramos eso, que é a malta triturada, introducíase nun saco de liño e metíase nunha pota de agua que estaba a unha temperatura alrededor de 60-70 grados, é dicir, xusto antes de romper a ferver, e deixábase macerar durante unha hora. Ese proceso facía que os azucres do grao, é dicir, a maltosa, sea extraída xunto cos minerais e vitaminas do grao e pasen para a auga. Iso faise durante unha hora. Ben, despois, o que se facía era retirar o saco, pero non se tiraba. Con outra pota chea de auga quente, íbase vertendo por encima do saquete, xusto encima da pota que usamos originalmente, e íbase lavando. É o proceso que se chama lavado. Estamos quitando todo o que nos quede nos graos e no saco de maltosa, vitaminas e minerales. Ese é o proceso chamado lavado. Despois, con ese mosto, tamén chamado como malta, vale? Que se facía? Pois levábase a ebullición. Ahora sí que se leva a ebullición. Subes a temperatura a 100 graus e tense durante hora e media, 2 horas, fervendo. Isto sirve para disgregar máis os azúcares e demais componentes do que sería a malta ou un mosto de cereales. Nese momento que está fervendo, podes engadir dúas cousas. Por un lado, hai que recordar que a presencia do lúpulo que conocemos actualmente como un componente propio da cervexa non se teñen mencións deles hasta a Idade Media. O que se facía daquela era o gruit, que eran ervas que se adicionaban á cervexa. Esas ervas adicionábanse polo que temos comentado antes do seu interese antibacteriano, pola presencia de taninos que axudan a evitar os crecementos bacterianos na cervexa. Unha planta que se usaba naquela época era o breixo, as flores e as ramallas do breixo. Outros componentes que se adicionaban moitas veces eran froitos roxos, é dicir, moras, frambuesas ou arandos. Tamén pola mesma razón, tanto polos taninos como, por exemplo, os froitos do bosque tamén son ricos en flavonoides, que son outras substancias que impiden o crecemento de certas bacterias, especialmente certas bacterias asociadas co tránsito intestinal, que son unha fonte moi típica de contaminación nos alimentos. A maiores tamén podíamos engadir mel, tanto para subir a graduación alcohólica da bebida, por meter máis azúcares, como tamén pola introdución de que o mel ten componentes antibacterianos que axudan á conservación da bebida. Hai certas mencións a cervexas que son de período de duración máis largo, non de consumo directo, nas que sí que era máis típico meter máis ervas e mel para axudar a súa conservación a máis largo plazo e poder embellecelas hasta certo punto. Unha vez que temos fervido durante hora e media, 2 horas o mosto, e temos engadido o mel, os froitos ou o breixo, retiramos a ola do lume e deixámola enfriar ata que acade os 20 grados aproximadamente. Nese momento retiramos unha parte, unhas culleradas dese mosto e botámolas nun recipiente e misturámolos co lévedo. O lévedo non é máis que fariña que se foi mollada e na que creceu lévedo, é dicir, fungos microscópicos
que fan a fermentación alcohólica, que tamén vemos no pan habitualmente. Entonces misturamos ese lévedo con ese pouco de mosto hasta que quede homoxeneizado e introducímolo esa mistura outra vez no contenedor onde está o resto do mosto. Eso témolo que ter a unha temperatura constante de alrededor de 20 grados para que o lévedo poida realizar a fermentación. Aquí hai unha diferencia ca cervexa actual. Na cervexa actual realízase a fermentación pechada na que quitamos todo o oxíxeno da mezcla. No caso das cervexas castrexas e primitivas, a fermentación realizábase no ambiente con oxíxeno e iso facía que se alcadara unha menor graduación. Os tipos de graus que falamos é que temos que ter un contexto de que non son os mesmos graus que, por exemplo, coñecemos agora. Sabemos que os castrexos usaban cervexa de trigo e de cebada. E cereais tan coñecidos actualmente como, por exemplo, o centeo, pénsase que viñeron posteriormente coa romanización. Tamén hai outro cereal que actualmente casi caeu en desuso, pero eran moi habituales na época castrexa, que era, por un lado, o millo miúdo e, por outro lado, a espelta. Tamén se pensa a elaboración de cervexa a partir de pan. Eso sería un pan elaborado cos graus que mencionamos anteriormente, que se deixa fermentar e forma pan. E ese pan introduciríase na ola do mesmo xeito que introducimos o grau na bolsa e produciuse a fermentación a posteriori. Pénsase que daban sabores diferentes e graduacións diferentes, porque no pan hai que recordar que xa se producía unha fermentación alcohólica. E aquí, unha vez feita a fermentación, temos o resultado da cervexa. É unha cervexa con pouco gas, polo que comentamos, non se fixo unha fermentación pechada, e con unha graduación moi baixa, 2-3 grados o sumo. A graduación alcohólica tamén dependería da temperatura ambiente, xa que a maior temperatura ambiente, maior sería a fermentación e maior grado alcohólico.